un pouco a trayectoria da democracia ourensana sí que é bastante ascendente, non? Dende primeiros 300 electores ata duplicar o ano pasado nas municipais pois esa cifra. Cal é a vosa meta real nestes comicios? Bueno, é difícil, non se pode, digamos, prever, porque unha cousa son as eleccións locales e outra cousa son o que pode pensar a xente a hora de votar para a xente de Galicia. Logo, desde logo, nós, co progreso que levamos tendo desde o principio, o feito de pornos metas cortas non ten sentido na nosa formación. O sea, nós simplemente femos un traballo o mellor que podemos, no tempo libre que temos, que non é moito, porque todos temos outros traballos, xa casi non hai ningún funcionario, digamos, na nosa lista, dos que un pouco participamos da idea non hai ningún, todos traballamos fora, entón dispomos de moi pouco tempo e de moi pouco presuposto, pero o único que non vamos fer é porlle metas ao traballo nese pouco tempo e de logo non lle pomos meta ao número de votos, porque son incontrolables, porque en principio a xente non te votaba un pouco por medo, o sea, quen son estos, quen non son. Logo van collendo confianza, e evidentemente pasamos de 300 a 2000. Entón, fer ahora unha valoración de cuántos votos podemos ter, non sabemos. Nós dedicámonos a traballar e logo a xente decide, a xente todavía é libre, creo, non? Pero aparte aquí vostede é bastante coñecido, non? Ten un bar, entón pouco a pouco, pois, sí que... Bueno, son conocidos nalgún ambiente, e outros que están na lista son conocidos noutro ambiente, pero desde logo non somos tan conocidos como o presidente da Diputación ou esta xente que dispón dos medios todos daqui de Ourense para ferlle prebendas a favor, non? E un pouco non temen que o mellor o voso que recollan vostedes é voto protesta contra outros partidos, o mellor, ou... Non, eu creo que máis ben é voto necesidade, o sea, mira, nin todo o mundo ten a capacidade para aprobar unha oposición, nin todo o mundo ten a capacidade para generarse unha jubilación digna, entón a xente protesta, non? O sea, eu creo que nós ve unha forma de pensar distinta dos políticos que hai actuales, que nun momento dado, unha vez que collen o puesto, hasta logo, tararí que te di, hasta dentro de 4 anos, non che aparecen nin pola zona, nin pola casa, non? E un pouco, se non me equivoco, pois parte dos electores de Democracia Ourensana son emigrantes. Non sei se iso equivocada non, pero quero dicir, como ve a última iniciativa, no final que, bueno, pois que se logrou que os emigrantes non teñan que presentar o DNI ou pasaporte para poder votar? Mira, o voto emigrante, baixo o noso punto de vista, é o timo máis grande que se pode pegar á democracia. Non é posible que unha persona que leva vivindo 10, 15, 20 anos noutro sitio, ou incluso xente que nunca jamais pisou esta terra, participe con un voto igual que todos que estamos aquí, e temos que traballar e vivir nesta ciudad, nesta provincia, non? Eu estuve en fora, e podo dicir que cando eu estaba ali na vida, eu estuve en América, estuve en Europa, e jamais me chegou unha papeleta de votar. Cando estaba o Partido Popular mandando do PSOE e do Bloque, criticaban a oposición de que esta xente tería votos do estranxeiro, levan estes tantos anos aí na Xunta e realmente non conseguiron nada porque non lle saliu da gana, non?